Neste país cantaba toda a xente, excepto aquel que estaba imposibilitado por completo. Cantaba de dor, cantaba de odio, cantaba de amor, cantaba de alegría, de pena, cantaba expresando sentimentos, porque a canción, as melodías son realmente unha linguaxe diferente da palabra. Había fame, había frío, había ganas de vivir, unhas ganas de vivir brutais, que era o que motivaba o folclore. Sí, íbamos traballar, a un traballo calquera, unha casa dun labrador que fora grande, íbamos traballar moita xente, moita, e nós viñamos buscar solamente por tocar a pandeireta e cantar. Nos acordamos de vela palillar, cantando sin pandeireta, iba ao río cantando, iba a todos os sitios, cando iban lavar a roupa, ela estaba cantando sempre. Eu iba coas vacas porque era o que vía, polas agras adiante e eu cantaba. Eu iba para o monte, subía arriba dun pino, eu cantaba. A miña nai cantaba tamén arrancando a palla no pelleiro, indo aos moños da cabana, en todos lados. O capitán tomou medo e marchouse co motor, logo a cousa máis frouxa deixou quedala millore. Os de Barizo bailaban a muiñeira na area, pensando que o casco solo iba a valer unha chea. Cando había unha recolleita ou xibo moiño ou en certas celebracións, nas festas tamén do pobo, pois daquela non había cantantes, nin orquestas, nin nada, entón elas tiñan que facer a música. Ao mellor xuntábamos 4 ou 5, e aos voces botábamos coplas. Xa non quero home, nin quero casar, que vai casar a nada que non. Hai que emborrachar, xa non quero home, que unha bella na marica, da cabecilla moi blanca, botou un cucho na cama, fixo unha talamanca. Tiñamos 3 opcións, ou así, 3 ou 4, non había máis, Se era muiñeira, era o pateado que lle chamaban, pero era o que é a ota, outro que nós chamábamos o chiqui-chiqui, que era outra forma de tocar, e a danza que se tocábase pouco, non era xa tan normal que a tocáramos. Nunca volvín a coller a pandereta, se che digo a verdade. Non, están aí, temos 3. Tocan diferente, cada unha toca diferente. Esta era a jota. Eu, cando rompín esta rodilla, me operaron, puxeronme, porque eu rompina moi rompida. E cando salimos para fora, estaban os fillos ali, as nogras e tal, e dixo, salía todo ben, a tal, para aquí, para lá, e dixo, llevo 44 años haciendo operaciones, jamás de los jamases, estando en quirófano, operando e o paciente cantando. E dixo a miña filla, lá o cantou, o doutor? Si cantou. E como canta? Ai, madre, e como canta? En Ardeleiro unha fonte, en Folgueira unha calzada, en Pasacundí un río, en Pontella non hai nada. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la.